Está con nos Jesús Pérez, xerente de Acisa. Se hai alguén en Ribadeo que leva casi dende o inicio na organización do Ribadeo Indiano, eres tú. Bueno, eu son un deles. O Ribadeo Indiano empezou no ano 2014, eu non estaba, que non era todavía xerente de Acisa, e había moita xente, moitos técnicos municipais, responsables políticos e responsables de Acisa. Eu incorporeime no segundo ano e desde entonces sí, estou aí con moita máis xente, insisto. Que balance facedes dende Acisa? Bueno, o Ribadeo Indiano sin duda é o evento máis importante que temos en Ribadeo, creo que xa naide pode discutilo ou poñelo en duda. Estamos a falar de unha repercusión en 3 días de 3-4 millóns de euros na economía local además de todos os sectores económicos, hotéis, bares, restaurantes, comercio, e iso para un evento é moi difícil de conseguilo, e o Ribadeo Indiano conseguilo. Entonces facemos un balance moi bon, estamos moi contentos con como evoluciona o evento, cada vez crece máis, cada vez hai máis visitantes, e para a hostelería, para o comercio, pois, é sin duda a súa maior fonte de ingresos durante o brao, que xa o brao de por sí é moi bon, pero é moi importante. Sí. Contanos, ti que o ves desde cerca, man a man con cada comerciante, hostaleiro, como se implican eles? Absolutamente. A min sorpréndeme que tamén o Ribadeo Indiano consigue precisamente eso, involucrar a todo o mundo. Chámame a atención, nosotros empezamos a decorar a semana previa, como todo o mundo sabe, e desde xa días antes hai moitos comercios que empezan a decorar pola súa conta. Sí. Pídenche decoración, pídenche que lles debes máis, pídenche, tanche chamando todo o rato para levarlles palmeiras, para non sei que. A resposta da ciudadanía en xeral é moi boa, e do comercio, da hostelería, só hai que dar un paseo estes días por Ribadeo para velo. Sí. E, bueno, vos desde Acisa sodes casi a base. Que aportación facedes, como axudades, que implicación tedes? Bueno, desde o primeiro ano a Acisa é coorganizador, somos a segunda mitad, digamos, a primeira mitad podemos decir que é o Concello, nosotros somos a outra mitad, e fomos crecendo, pois, dentro das nosas posibilidades, a aportación que íbamos facendo. Este ano en concreto aportamos casi 50.000 euros, entre 45.000 e 50.000 euros, aportamos a parte, digamos, máis comercial, máis hosteleira e máis para a cidadanía, digamos, a través da hostelería e do comercio. Aportamos os vasos conmemorativos, este ano 15.000 unidades, aportamos as bolsas conmemorativas como novidade este ano, tamén 14.000 unidades para, insisto, 3 días de festa, que son unhas cifras bastante grandes. Aportamos a viaxe a México, 8 días, 7 noites con todos os gastos pagados, tamén actuacións musicais, actividades infantis. Entonces, bueno, cada ano intentamos ir crecendo, cada ano intentamos aportar máis, porque, como decía antes, pois é o evento máis importante para Ribadeo, polo tanto tamén para os nosos socios, e temos que facer sempre un esforzo para poder facer que crezca. Dende logo o sorteo que facedes todos os anos, bueno, dende fai uns anos para cá, absolutamente increíble para a xente que se achega de todas as partes da contorna. Están aquí, dalles igual a hora, o día... Sí. A verdad que o primeiro ano que lo fixemos, creo que é o cuarto ou quinto ano, ahora non o recordo, estábamos preocupados porque, bueno, xa era domingo, xa era a última hora, a xente está cansada, e cando vimos como reaccionou, como estaba a calle San Roque, dixemos, bueno, isto é increíble. Os datos do ano pasado era que había 15.000 persoas na hora do sorteo para o viaxe a Cuba daquel ano. Entonces, a verdad que é increíble, é algo que dices, non ten sentido. Sí. E gusta a xente o cambio de destino, de viaxe? Eu creo que sí, que además eso foi un revulsivo tamén, porque tamén temos que intentar cambiar un pouquiño, non podemos facer todos os anos o mismo. Eu creo que está chamando a atención que seña un viaje a México. Pois sí. Bueno, acabamos sempre da mesma forma. Como ribadense, se te tuveses que quedar cun momento do Ribadeo Indiano, cal sería? A parte do sorteo da viaxe. A parte do sorteo da viaxe. Como ribadense, nunca tuve a oportunidade de disfrutar o Ribadeo Indiano sin traballar, entonces é complicado, pero cando consigo escaparme un pouquiño entre evento e evento, a min a parte que máis me gusta é a tarde do sábado, porque, bueno, coa xincana, se tes un grupo de amigos ou se tes a familia por aí, pois sempre é un momento agradable para estar tomando algo, e sobre todo, a min personalmente, que non la fixe nunca, pero, bueno, vin como a facían, creo que a xincana é das actividades que mellor se pensaron aos inicios do Ribadeo Indiano, porque consigues que neste caso 200 ou 300 personas páseno ben, pero páseno ben conocendo o Ribadeo, conocendo a historia de Ribadeo, do Ribadeo Indiano, e para min eso foi un gran acierto. Sí. Pois moitísimas gracias por estar con nós, Jesús. Faltaría máis, gracias a vosotros. Que disfrutes da festa. Igualmente. Vale.